Antes de nada, posicionarme sobre as emendas dos outros grupos da oposición, que obviamente imos apoiar, porque dicía o señor Santalices que evidenciábamos diferencias nas emendas dos grupos de oposición. Home, por si non se deu conta, somos tres grupos diferentes da oposición e, polo tanto, é obvio que presentemos emendas distintas. Probablemente para vostedes sexamos todos iguales, somos esa masa que estamos aí nese lateral da Cámara, pero, evidentemente, nos imos apoiar... Silencio, por favor. Imos apoiar todas as emendas como exemplo de que do que nos gustaría que se dera nesta Cámara, un debate real, como xa dixen, de política sobre as emendas e as propostas da oposición, algo que, perdón, das propostas tamén do goberno, algo que desgraciadamente pois non se produciu e non se vai a producir porque continúan vostedes aplicando a súa maioría para non ter que debater. Entón, polo respeto que temos ao traballo que fixeron tamén os outros grupos de oposición e polo respeto á democracia que debería haber nesta Cámara, pois imos apoiar esas propostas da oposición. Por certo, señor Santalices, para dicir que defende vostede e que defende o Partido Popular a asistencia pública, universal e solidaria, disimulan bastante ben. Porque, desgraciadamente, todas as medidas, tanto as do Goberno Central, as do Ministerio da señora Mato, e as súas medidas van precisamente encaminhadas ao contrario, a que a sanidade deixe de ser pública, a que a sanidade deixe de ser universal e, desde logo, para nada solidaria, porque, desgraciadamente, como vemos, cada vez o dereito á sanidade xa non é un dereito e está máis condicionado pola capacidade económica e adquisitiva das persoas. Vostede dicíame que, home, que non se podía suprimir os capeláns porque fan unha labor importante. O ano pasado, cando todos en unha iniciativa, a Comisión Quinta, vostede dicía que, home, que acababa de entrar o Papa Novo e que non íbamos a dar un disgusto tal. Eu me pregunto si os capeláns non se poden suprimir porque fan unha labor moi importante, si o personal de medicina, si o personal de enfermería, si os celadores e celadoras, si os auxiliares administrativos non fan unha labor importante e por iso vostedes están a suprimir. Probablemente se xa por iso, señor Santalices. Probablemente se xa por iso. Eu, dende logo, non sei si vostede tería bo papel de quiromante, pero interpretando as emendas da oposición, dende logo non dá vostede unha. Falou vostede aquí, ademais de autoconcertación, é un tema que lle gusta, falou tamén na Comisión de Facenda en fai escasos días. E eu lle volvo a lembrar, e non sei se vostedes leen ben o que votan, ou é que probablemente despois lle tiraron un pouco das orellas, porque lle recordo que na Comisión Quinta, en maio, se aprobou unha proposta deste grupo por maioría absoluta que pedía abrir quirófanos e consultas pola tarde sin autoconcertación e con novas contratacións. Repase vostede o que votan, porque probablemente fora esa reprimenda do día seguinte da señora Conselleira de Sanidade que saliu desautorizados a que lle fixera cambiar de opinión. E por certo, os cidadáns e cidadas galegas desinteresa tanto, tanto a Lei de Garantías Sanitarias que saíron en masa a defendela. Non, a resultala o pasado día 10. Saíron milleiros de persoas, señor Santalices. Eu estive nas rúas de Vigo, máis de 50.000 persoas estaban berrando contra as súas políticas sanitarias. Por certo, os xoves en Ourense voltarán sair para protestar por esa retirada da cirurxía pediátrica no Chuo. Non sei si é que probablemente vostedes prefiren retirar os capeláns e non retirar os capeláns e retirar os pediatras, os cirurxáns de pediatría. Eu non sei si é que a partir de agora van a ser os capeláns os que operen os problemas de cirurxía pediátrica ou os que resolvan as tensións testiculares dos nenos. E, por certo, falaba vostedes de partidas localistas. Pois será probablemente porque vostedes non resolvan os problemas máis inmediatos da poboación a nivel local, porque como xa se dixo aquí, vostedes adxudican moitas partidas que despois non executan. Pasa sobre todo cos centros de saúde. É tanto así que na Comisión Quinta outro día se nos dicía que a partir de agora iban a ofertalos para privatizalos tamén coa explotación dos servicios. Por iso debe ser que vostedes fixeron desaparecer da página dos Sergas os proxectos de obra que xa estaban feitos e que xa habían xerado un gasto público.
público. Ese realmente é o aforro que vostedes pretenden. Nada máis, non teño máis tempo, obviamente votaremos en contra deste dictamen.